Cerqueiros Galegos sinala o sector como culpable da caída das capturas do xurelo. Desde a entidade solicitan ás autoridades unha maior dureza para o cumprimento da normativa. Xa non é a primeira vez, nin a segunda nin a terceira, na que desde Cerqueiros Galegos mostran a súa contrariedade con respecto a formar e actuar por parte do sector en canto a captura do xurelo. O vicepresidente da entidade sinala que apenas hai produto no mar debido a unha sobreexplotación por parte deles mesmos. Xurelo non se poden botar esas cantidades exageradas que se botaron aquí. Aquí fixos unha tontería co sistema do xurelo. Aumentáronse as lonjas para que se puderan vender máis de 10.000 kilos cada día. Estaba ben como estaba, as lonjas non se debían de poder botar máis de 10.000 kilos, máis de 10.000 kilos cada día, non se debían de poder botar como estaban antes, nada máis que nos portos estatales ou nos portos máis grandes, das cuenta, como a Coruña, Vigo ou así, eso pasaba. E agora é un desmadre tamén, cando hai, traes 30, 40.000 kilos, e non se pode. Eso é unha mala cousa que nos fixemos. Así mesmo, Gonzalo Pérez acusou aos biólogos de extraer datos equivocados con respecto ás capturas das diferentes especies. Es que non se poden dicir estas cousas que senón que se enteran arriba. Temos que dicirlo que tense que enterar todo o mundo o que está pasando no mar. Os biólogos non están dando ben as estadísticas dos peixes que hai no mar. Xo levo dicindo constantemente. Non se está consultando co sector, hai que consultar co sector, e os biólogos teñen que mirar máis e dicir a realidade do que está pasando. Se non vamos mal, porque estamos secando os caladeros. Con isto dos alumbrados, que xo repitín varias veces, está aquí neste canal, con isto dos alumbrados dos barcos, con isto dos alumbrados dos botes, con estes superaparellos que hai superaparellos. Hai unhas leyes do cerco que están aí montadas, hai unhas prohibicións que están aí montadas, que as fajan cumplir, porque a este ritmo van a quedar 4 barcos que son os pescadores, os que teñen grandes aparellos, grandes sistemas para pescar, e van a arruinar o resto todo da flota. Deste xeito, desde Cerqueiros Galegos sinalan ao sector como principal responsable da situación, ao levar a cabo técnicas que xa non deberían existir. Ao final, os culpables somos nós sempre. Sempre son os armadores. Eso teno claro. Non son os mariñeiros. Son os armadores, patróns dos barcos. E despois, un pouco, as autoridades. Hai veces que non fan caso. Si veñen malo, diz que si veñen malo, que non se pode vir por chorradas, por 20 caixas, por 15 caixas, 30 caixas que veñen a maiores que non as vas tirar ao mar. Si tens que traer os descartes para a terra, pois os podías ter como descartes. E se os tens que vender, pois tamén os vendes, que tampouco non pasa nada. Pero que non se poden traer son miles de caixas para a terra. Estás traendo moito cando o barco que pesca a mansalva. Eso non se pode facer. Non se pode facer, vímolo dicindo constantemente. O recurso hai que preservalo. Sempre hai que deixar máis do 50% da especie no mar para que se poida recuperar. Se non, non se recupera.